En menos de 5 minutos dende estes puntos de atención podemos realizar calquera trámite administrativo relacionado coa COVID-19. Certificados de todo tipo, certificados de prova COVID negativa, o tema de vacunación, a certificación de vacinación, tamén a chave 365, é dicir, poder ter acceso a e-saúde. Tamén no caso das persoas que están na zona por vacacións, pero que non teñen tarxeta sanitaria do Servizo Galego de Saúde. Neste punto tamén se lle fai o que denominamos unha alta rápida, é dicir, incorporalo de maneira inmediata a tarxeta para poder facer calquer impresión de certificación, de consulta en saúde. Na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés funcionan actualmente 9 puntos. Pontevedra, Vila García, Bueu, Marín, Caldas, Cambados, Vilanova, Ogrove e Sanxenxo. Dende a súa posta en marcha xa imprimiron 11.000 certificacións COVID e realizaron 2.000 altas no servizo e saúde. Independentemente da súa exixencia non, pois moitísima xente quere ou queremos ter para acreditar a condición de terse vacinado e que, sin ninguna dúbida, pois vai ter utilidade de aquí ao futuro en moitos eidos e, ademais, tamén unha maneira de achegarse ás múltiples posibilidades que ofrecen as novas tecnoloxías tamén no ámbito da saúde pública. Hoxe visitaron o punto de atención administrativa situado no edificio que a Xunta ten en Benito Corbal, en Pontevedra, con acceso dende a rúa Javier Puig. Aquí xa se atenderon máis de 1.700 consultas. Un trámite moi sinxelo, acabo de facelo, acabo de cambiar en apenas un minuto a miña clave tamén. Os puntos de Pontevedra e de Vila García, situado na sala de exposicións do Auditorio Municipal, continuarán abertos. Agora o Sergas analiza o volume de traballo dos outros 7 que funcionan na área para decidir se pechalos despois da época forte do verán.